Aquí comeza Afiando a Agulla. Boa noite, señoras e señoras, apenas 7 minutos para as 10 da noite aquí no Afiando a Agulla. Comezamos a semana un programa que seguides a través de NosTV na TDT, www.irmandade.tv. Como cada programa ao comezo, imos con Sara Torreiro. Boas noites, Sara. Que tal? Boas noites. Pois hoxe imos abordar a actualidade de Grecia, que veu salpicada nas últimas horas por ese anuncio da convocatoria do referendo, pese ás advertencias da Unión Europea, e tamén por ese control de capitais que anunciou Tsipras. Falaremos logo na segunda parte de Somos Nós, que tivo a súa primeira asamblea xeral este domingo. Moitas gracias, Sara. Sara hoxe está inexplicablemente rodeada de todo pirolos. A ver se hoxe sí que é o último día de verdade. Para analizar con nos isto na mesa, que nos comentaba Sara Torreiro, está con nos Gonzalo Rodríguez. Boas noites, Gonzalo. Boas noites, encantado. Xosé Mexuto, que se incorpora a esta mesa dos luns. Boas noites. Un placer estar aquí en Irmandade. Igualmente, Xosé. Carlos Neira, boas noites, Carlos. Moi boa noite a todos. Por esta banda da mesa, Aitor Bouza, boas noites, Aitor. E para completar a mesa, Alfredo Puentes, por segunda semana aquí. Quedache contento outro día, non? Seguirei viñendo mentre me chamades. Moi ben. Bueno, rápidamente, porque a horas 10 queremos contactar con Principia Mursupia, neste caso o nome, perdonade que estou buscando o nome aquí, que non me sale, Alberto Sicilia, corresponsal de Público, imos falar con el, que está en Grecia. Pidovos así algo breve, dun minuto, do que vimos acontecer pois desde o luns pasado hasta hoxe, ou se o queredes, cando se aceleraron os tempos, que foi desde o venres hasta hoxe luns. Alfredo. Un minuto non podo, prefiro que comecen eles. Un minuto... Pois veña, Xosé. Eu o que querería sería, al principio, valorar o compromiso democrático do goberno grego ao entregar a palabra ao povo para que se pronuncie sobre un asunto que é dunha complexidade extrema, non? E de consecuencias, en función de como se vayan desenvolvendo os acontecementos, seguramente difíciles de prever desde o minuto cero, non? Entón, ese compromiso democrático eu creo que pode desbloquear o asunto, un asunto que é dunha extrema complexidade, como seguramente despois nos ilustrará Gonzalo, non? Gonzalo. Eu quería lembrar que parte de chegamos a esta situación porque cando Papandreou quixo convocar un referéndum para discutir co povo griego as condicións que lle querían poñer á Troika, hubo unha tremenda presión para que ese referéndum non se celebrara e provocou a dimisión de Papandreou. E en este momento se volve a plantear outro referéndum e volvemos a un nivel de polémica tremenda. E outro día comentábamos aquí que había dous dereitos en xogo. Estaban os dereitos lexítimos dos acreedores, pero estaban os dereitos lexítimos dos cidadáns gregos. Entón, o que plantexa o goberno grego e di, vou aceptar o referéndum sexa sí ou sexa no. O que dixo o goberno grego é, se dicen sí, eu cumplo cos obxectivos da Troika e consultemos a estes que teñen dereitos tamén lexítimos si queren asumir o compromiso que significa aceptar os plantexamentos de Troika ou si queren asumir o esforzo que va a significar salir do sistema euro, que é o que se está plantexando en última instancia. Cal é o problema? Bueno, pois se queda a pregunta de Gonzalo. Eu creo que realmente aquí o diálogo fallou. E fallou porque quizáis unha das partes xogaba con vantaxe. Xogaba con vantaxe porque creía ter a sartén polo mango e ao final pois resultou invertirse e que a Troika pois non é ese ente superior que fora do que falábamos xa hai unha semana de que deses marcos de legitimidade que quizáis sexan moi mellorables, pois iso é un dos puntos que o goberno grego pois lle leva a facer e tomar esta decisión, non? Eu non creo que sexa de todo acertado ter que tamén darlle esa responsabilidade, non porque non poidan asumila, senón quizáis por falta de moitísima información ao goberno grego, pero creo que si se suple toda esa información, si será positivo que se tome esa decisión e sobre todo quizáis para que a Troika tamén vaya comprendendo
entendo que a cidadanía ten e quere outra forma de gobernar non só en Grecia, senón en Europa, e que iso ten que repercutir tamén nas medidas que se propoñen non só para Grecia, senón para toda Europa. E por iso, alto e claro, todos tamén temos que dicir, non só en Grecia, senón tamén aquí en España e no resto dos países, que con esta política europea non imos a ningures e, polo tanto, que cambiala xa. Carlos e Alfredo. Eu, por engadir algo novo ao dito, destacaría o hábil manexo dos tempos do goberno de Tsipras e de Varoufakis. Penso que había unha situación delicada de xestionar no momento en que gaña as eleccións Syriza, porque efectivamente gaña as eleccións, pero a opinión pública grega aínda tiña moitas dúbidas acerca da saída do euro, de feito era mayoritaria a posición contraria a unha saída do euro, e eu creo que en estes meses de goberno puidose ter concienciado e informado de mellor maneira ao pobo grego sobre as circunstancias, as consecuencias, sobre eventuais alternativas. Creo que durante este tempo, durante estes meses, tamén se obtivo, digamos, un pouco de tempo para preparar unha eventual saída da moeda, con todos os preparativos que exixiría ter montada ou fabricar, imprimir, etc. Tamén hai unha calendarización, creo que óptima, respecto dos calendarios de pagamento da débeda, tanto ao CMI como ao resto de acreedores, porque ahora no verán eso se paraliza un pouco. Agora imos ir con Sara a ver esas datas. E ao mesmo tempo no verán é cando, digamos, a cuestión do turismo fornece de bastantes divisas a economía grega. Entón, eu destacaría unha certa habilidade, primeiro entrando na negociación, pero efectivamente chegando a un punto onde hai que plantarse sí ou sí por unha cuestión de dignidade. Alfredo. Eu iba a dicir que lamento disentir, pero non o lamento en absoluto, encántame disentir. Entón, non estou de acordo coas posicións expresadas ata agora. A min a convocatoria de referéndum pareceme unha decisión absolutamente cobarde por parte do goberno de Syriza. Quero dicir, está moi ben dicir que fale o pobo de Grecia, pero que o pobo de Grecia falou fai apenas meses. E lle deu un mandato moi claro ao goberno de Syriza. Entón, por que Tsipras agora quere trasladar esta responsabilidade da decisión final ao pobo grego que supostamente xa lle deu ese mandato? Bueno, pois por varios motivos. Primeiro, porque Syriza non ten tanto apoio como se nos quixo facer ver, de que por fin falou o pobo, por fin goberna a xente, etc. Evidentemente, Syriza tivo un 36% do voto con 36% da abstención tamén, que foi un porcentaxe bastante menor do que tiveron algunhas victorias electorais neste país que foron ampliamente cuestionadas, mirando, porque se miras a porcentaxe sobre censo, etc., a Lúa non estaba en Marte, etc. Alfredo, pero agora está no 50%. Ahora entramos no debate. As enquisas din que estaría a metade dos votos. Moi breve, Alfredo, que temos que ir con Sara. A segunda parte, o que demostra que Tsipras quera escurrir o bulto e poñer a pelota nos cidadáns é unha cousa, que Tsipras gañou as eleccións prometendo círculos cuadrados. Entón, agora, cando se lle presenta a decisión de escoller se hai círculos e cuadrado, pois vai dicir, que decida o pobo, se ao final se aceptan as condicións da Troika, mira que confusión máis tonta, era así, e se non se aceptan, pois os responsables do que ocorra despois, que esos recortes hasta agora pareceron moi graves o que ven despois, non che conto, pois será o pobo. Bueno, pois despois desta intervención de Alfredo Puentes, penso que temos elementos para o debate. Sara, contanos, cales son as claves do que está acontecendo en Grecia? O Parlamento grego desoíu as advertencias da Troika e os socios europeos e ás 2 da mañá do domingo acordaba celebrar o referendo para que os cidadáns votaran a última proposta presentada pola Troika. Os votos dos partidos do goberno de coalición Syriza e ANEL unironse os dos deputados neonazis de Amanecer Dorado, co que os votos a favor foron 179. O resto de partidos da oposición votou en contra, con 120 votos. O primeiro ministro, Alexis Tsipras, defendía tanto o referéndum, que horas antes causara un rexeitamento total entre os ministros de Finanzas da Eurozona, como o voto negativo na consulta, co argumento de que ese sería o xeito de ter unha posición negociadora moito máis forte. Tsipras defendía directamente o non nas urnas, algo que non fixera no seu discurso da noite anterior, aínda que sí que deixara xa clara a súa posición ao clarificar de chantaxe a actitude dos responsables da Troika. Tras o anuncio do referendo, Tsipras fixo público o peche dos bancos. Isto mete a zona do euro nun territorio descoñecido e algo máis que pantanoso. A reacción natural das bolsas durante esta semana será algo máis que convulsa.
Os cortalumes actuarán para os mercados de renta fixa, dos bonos, e para a liquidez bancaria, pero as bolsas vagarán soas e sen destino. O que comeza a partir de agora é un grao de crise moi superior aos episodios que veñen convulsionando a moeda única desde fai un lustro, con 4 países totalmente rescatados, Irlanda, Grecia, Portugal e Chipre, outro parcialmente, España, e un corralito parcial, como foi o de Chipre, que tardou case 2 anos en levantarse. Pero nesta ocasión iníciase un camiño para que institucionalmente non hai saída. Os tratados non contemplan a saída de un país do euro, así que se verá a un país dando pasos para sair na práctica dunha moeda, pero non sobre o papel. Unha economía completa en terra de ningures, en resumo. Agora comeza o famoso plan de continxencia que ten preparado o euro. O plan non é outro que deixar man libre para que Mario Draghi e o BCE comecen a mercar débeda dos países que empecen a ter problemas cos seus bonos. Draghi ten agora mesmo o mandato por parte de todos os países do euro de mercar ata 1 billón de euros en débeda pública. A vicepresidenta do goberno español, Soraya Sáez de Santamaría, afirmaba en rolda de prensa que o Estado español afronta a crise grega con serenidade e solvencia. A la situación de Grecia, que la posición del Gobierno coincide con la que hemos mantenido hasta estas fechas. España es un país solidario, España es un país abierto al diálogo y está dispuesto a mantenerlo, pero también reclama a Grecia que cumpla sus compromisos. Vivimos un momento complicado, pero también la situación de España, desde el punto de vista económico, es muy diferente de la que vivíamos hace unos años. Las reformas estructurales que hemos emprendido en estas últimas fechas permiten a España y a los españoles afrontar esta crisis, la crisis griega, desde el punto de vista de una economía más fuerte, de un sistema financiero y bancario saneado, de los más solventes del conjunto de los países de la Unión, y que como consecuencia de esas reformas está ganando en competitividad, es decir. A de mañá é unha data marcada a lume na axenda da directora xerente do Fondo Monetario Internacional, Christine Lagarde. Ese día vence un tramo de débeda que Grecia debe abonar ao organismo e que supera os 1.600 millóns de euros, que xa están agrupados en varios pagamentos para ese día. O máis que probable impago non marcaría un default inmediato no país heleno, posto que se pode estar case con un mes de atraso sen declaración formal de impago ante o Fondo Monetario Internacional. Eses días son os que tardará a Grecia en aparecer como moroso e finalmente como quebrado, pero en todo caso son 30 días fundamentais para alongar a ilusión dun posible acordo. Sen a declaración do default por parte das axencias de calificación de crédito, en todo caso, esas mesmas que tiñan a máxima nota posta en Lehman pouco antes de que quebrara, o Banco Central Europeo aínda pode lanzar algún que outro mangueirazo mercando bonos gregos nunha hipotética liña de axudas que agora non parece que vai a suceder. Logo virá o mércores e, polo momento, hai convocado un novo Eurogrupo. O obxectivo da reunión é pouco claro, nin sequera se sabe se Grecia estará presente, xa que o sábado deuse a circunstancia inaudita de que o foro continuase a reunión sen a presencia do ministro de Finanzas grego, Yannis Varoufakis. Co escenario actual, xoves e venres poden ser aínda peor para as bolsas, xa que ningún inversor quererá quedar atrapado nun posible non no referendo convocado pro domingo. Esas 48 horas serán cruciais para traballar desde o Banco Central Europeo na estabilización do euro e tamén para a diplomacia europea de alto nivel. Se os países periféricos, en realidade, España e Italia, se ven especialmente afectados polo efecto contagio, poden incrementar a presión para buscar unha saída. Por agora, o único disposto a un diálogo serio con Grecia como interlocutor parece ser Francia. Desde que Tsipras anunciou o control dos capitais, falouse moito do corralito. Pero que é un corralito? Pois o corralito é unha medida que busca controlar unha saída masiva de capitais dos bancos para evitar que estes entren en quebra. O termo acuñouse en Argentina en decembro de 2001, cando o goberno de Fernando de la Rúa limitou a libre disposición de efectivo a prazos fixos e contas correntes a 250 pesos argentinos por semana, e tamén por persona.
Por certo, o goberno arxentino quixo enviar solidariedade aos gregos e así o expresaba o xefe de gabinete arxentino Aníbal Fernández. En primer lugar, solidarizarse con el pueblo griego y solidarizarse con su gobierno, que viene haciendo las cosas seguramente como corresponden, evitando que sean más complicadas las situaciones. Nos obligaron a tener que tomar decisiones como bajar jubilaciones o como reducir el gasto público en algunas cosas ridículas. Han cerrado la televisión pública, cosas por el estilo, complicaciones de las que no se sale con tanta facilidad. En presencia de los buitres, fundamentalmente de Elliot, que desde diciembre del 2013 viene comprando papeles de Grecia, esperando entonces que Grecia tropiece o se arrodille para comenzar a comerle todo lo que está alrededor, como sucede con cada uno de los países que han tenido situaciones parecidas. La Argentina ya lo ha vivido y lo estamos viviendo. E cal é a diferencia entre este corralito e o de Chipre? Como lles dicía antes, o último antecedente dun corralito na zona euro é o de Chipre, en marzo de 2013. A retirada de efectivo nos caixeiros comezou con 100 euros e elevouse despois a 300. Tamén se impuxeron limitacións aos movementos de capital, como o pago con tarxeta no estranxeiro, 5.000 euros ao mes por conta e cliente, e prohibiuse a transferencia de fondos por vía electrónica agás a autorización previa. Estas medidas efectuáronse logo de que Chipre e o Eurogrupo chegaran a un acordo para a recepción de 10.000 millóns en forma de rescate a cambio de perdas pros depositantes, incluídos depósitos garantidos de ata 100.000 euros. A diferenza máis importante é que o corralito en Chipre se impuxo de acordo co Banco Central Europeo e o Eurogrupo. Esta sincronización facilitou o manexo de certas situacións. Por exemplo, cando os caixeiros se quedaban sen efectivo, o Banco Central Europeo enviáballes cartos. Falamos de billetes físicos, claro. Ademais, impúxose unha quita aos depositantes, algo do que nin se fala agora porque sen fuga de capitais non hai un problema como tal de solvencia na banca grega, xa rescatada, por certo, anteriormente. A economía chipriota tiña un elevado problema de refuxo de capitais de inversores rusos que depositaban o diñeiro nas illas polos seus baixísimos impostos. O corralito estaba moi enfocado a poder coller o diñeiro destes inversores. E, por último, cales son as características do corralito grego? Pois, ademais do peche das sucursais bancarias, o corralito implica a imposición dun tope de 60 euros diarios ás retiradas de efectivo nos caixeiros ata novo aviso. A medida non afecta as compras con tarxeta, porque poderánse realizar pagos sen límite, aunque nas zonas do rural será máis difícil, nin tampouco os turistas, que poderán realizar transaccións e retiradas de efectivo nos caixeiros automáticos usando as tarxetas de crédito ou débito emitidas nos seus países de orixe. As transaccións bancarias entre entidades helenas si se poderán realizar sin restriccións. En canto ás estranxeiras, limitaránse a operacións de primeira necesidade como a compra de medicinas ou o pagamento de costes médicos. Respecto ao pago das pensións, varias sucursais bancarias abriron este luns para pagar os pensionistas que non poidan utilizar as tarxetas bancarias para recibir a súa asignación. O corralito grego entra en vigor nun momento especialmente sensible, pois coincide co pago das pensións e dos salarios, así como co vencemento de facturas. Muchísimas gracias, Sara, por esta cumprida información. Agora imos falar enseguida con Alberto Sicilia. Gonzalo. Solo sobre alguna das cuestións que comentábamos antes, falábamos de círculos cuadrados, que foi unha expresión que me chamou a atención, non sei que significa, pero seguro que Alfredo vai explicar despois. Pero en este caso, unha das cuestións que temos que examinar é quen prometeu que en cada ocasión, porque a Troika e o FMI en particular prometeu que se aplicaban os axustes, este ano Grecia estaría en crecemento, este ano Grecia estaría crecendo. E o que temos é que desde o inicio do mandato do Fondo Monetario Internacional, Banco Europeo, etc., a caída do PIB foi do 26% e desde o inicio da crise do 30%. Por tanto, se alguén prometeu a cuadratura do círculo, desde logo foron eles, e en aquel momento non era creíble o programa de reformas que plantexaban. Bueno, pois agora sí, imos falar con Alberto Sicilia, que penso que está do outro lado do teléfono. Boas noites, Alberto. Alberto, boas noites. Hola, ¿me escucháis? Sí, hola, ¿qué tal? Hola, buenas noches de Atenas. ¿Dónde te encuentras ahora mismo, Alberto?
Pues ahora mismo he vuelto desde la Plaza Sintagma a casa a seguir el discurso, la entrevista que está haciendo Tsipras en la televisión griega. Esa entrevista, si no me equivoco, empezaba a las 10 de la noche. Exactamente, es una entrevista que ha empezado un poquito más tarde, ha empezado ahí 20 por ahí. Y bueno, ¿tenemos algún titular, algo destacable de esa intervención en estos momentos? Bueno, pues Tsipras ha defendido lo mismo que ha defendido estos últimos días, que un no en el referéndum, que ganase el no, les daría muchísima más fuerza para negociar con las instituciones europeas. Esta misma tarde hemos visto una grandísima manifestación en la Plaza Sintagma a favor del no, más concurrida que otras veces. Sí, yo la verdad es que, Sintagma estaba realmente hasta arriba de gente. Era una manifestación muy tranquila, muy festiva, había música, la gente estaba bailando y bueno, parece que gran parte de la población apoya al gobierno en este enfrentamiento, digamos, negociador con la Troika. Dos preguntitas más y ya te dejamos, que sé que estos días tienes muchísimo trabajo ahí en Grecia. Mañana el gobierno griego ya ha anunciado un impago de 1.600 millones. En todo caso, esto no significa un default, una suspensión de pagos. Bueno, hasta mañana por la tarde no sabremos si definitivamente pagan o no pagan, porque Tsipras también ha dicho que si en las próximas horas las instituciones europeas reconsiderasen su posición y ampliasen el programa, por lo menos hasta el día del referéndum, que él no tendría ningún problema en pagar al Fondo Monetario Internacional. Pero bueno, parece que las instituciones europeas han dejado claro que no van a desembolsar el dinero. Ya la última, viendo los mensajes de la oposición a Syriza, algo así como que el referéndum anunciado es un referéndum sobre la permanencia en el euro. Exacto, ahora mismo digamos que la batalla dialéctica aquí es sobre cómo enfocar el referéndum. Tsipras y Syriza defienden que el referéndum, tanto si es que sí al acuerdo con la Troika como si es que no, implica que Grecia seguiría en el euro, en los dos casos. La oposición aquí lo que está diciendo es que si se vota que no, eso implicaría que Grecia saliese del euro. Esa es, digamos, la batalla que hay ahora mismo sobre cómo enfocar el referéndum. Pues muchas gracias, Alberto Sicilia, Principia Mursupia en Twitter, para aqueles que irades seguir toda a información que vai pendurando Alberto. Moitas gracias, Alberto. Muchas gracias, un abrazo. Boas noites. Chao. Pois aí estaban as respostas de Alberto. Alfredo. Sí, son os círculos cuadrados, que o señor Tsipras agora está dicindo que o voto non manterse no euro aínda sen aceptar ningunha das condicións da zona euro. Cosa que o mesmo Gonzalo antes estabas dicindo que o voto que non significaría a saída do euro. Co cal, estamos vendo como se venden os círculos cuadrados, que unha cousa e a contraria pode ser a vez que non se van a aplicar medidas de austeridade, pero que non se vai sair do euro, etc. Políticas que quere aplicar a Troika, sobre todo porque na súa meirande parte queren estabilizar o orzamento pola vía dos ingresos, pola vía de maiores subidas de impostos, etc. Pero o certo é que se as receitas da Troika foran tan inequívocamente terribles, eu non entendo por que Irlanda e Portugal xa están crecendo. Mexuto. Eu quería, retomando un argumento cando calificache de cobarde a decisión de... Vamos a ver, eu creo que o que non é democrático aplica un programa contrario àquel que foi votado nas urnas, non? Que, por certo, é o que está facendo o Partido Popular do señor Mariano Rajoy. É dicir, se presenta con un programa, obtén con ese programa unha maioría parlamentaria e a continuación goberna con un programa antitético aquel que foi votado, non? Claro, é que levando o teu argumento a lógica do teu argumento, que estarías pedindo que fixese o que fixo Zapatero en 2010 na central, o compartir presente con un programa alternativo de raíz é a propia democracia. E eu creo que ese é o debate de fondo que hai neste momento en Grecia, máis alá dun acordo sobre tal que, por certo, o acordo estaba prácticamente feito. Económico, un problema é facer descarrilar
unha alternativa a alternativa monetarista, non? E, por certo, a alternativa de Tsipras non é para nada revolucionaria, non? E é unha alternativa, así máis ou menos abstractos, se podría calificar de socialdemócrata, non? É apoiada, non son nada revolucionarias como o señor Paul Krugman ou o señor Stiglitz, que non son precisamente, non? Veña, Aitor, Gonzalo... Eu creo que nos esquecemos do fundo final é importante. A mí é que me dá igual que teña máis grande, pero eu creo que a responsabilidade xa un acordo. E, por suposto, creo que a postura que está mantendo a Unión Europea non é de recibo. Xa sabemos todos que hai un problema, xa sabemos todos cal é o problema, solucionemos o problema, e despois xa veremos como amaña o resto. Ter esa postura de que a señora Merkel de ferro, demostrar que como europeo me sinto avergonzado diso. Teña en conta de que estemos falando de criterios económicos, microeconómicos que a poboación grega non entende. Pero como decidir sobre que, polo tanto, a responsabilidade do pobo, si é lexítimo. E aparte eu creo que é bo que pero que fale con coñecemento. E dentro dese coñecemento enredar. Outros pasándose o balatas. Despois volvemos ao tema. Non é interesante o argumento de Alfredo como sobre por que non crece Grecia se crece en Portugal e Irlanda. E ese é un tipo de argumentación que utiliza habitualmente o Fondo Monetario Internacional e que implica un por detrás, que sexa cual sexa as condicións do país, as súas políticas deben producir crecemento. E claramente o Fondo Monetario Internacional se equivocou en moitas ocasións. Se equivocou claramente no sudeste asiático, se equivocou para España cando decía previsións para 5%. Se estimaba unha 5% do PIB e entrar en crecemento estamos nun 25%, anos, non? E estamos nun 25% de descenso. Por tanto, é unha equivocación grande. Non só é unha equivocación grande no pasado, e non é unha cuestión de entrar ahora aquí en modelos econométricos, que non son tan complicados, os do Fondo Monetario, algúns son para velos, o caso de España o explicaban con unha curvita que relaciona comercio exterior e costes salariais, como se a competencia non existira. Ben, no caso de Grecia, unha das cousas que están plantexando en este momento é a subida turístico do 6% a 3%. É dicir, o único sector que funciona en Grecia e que permite xenerar os ingresos para facer ese posible pago piden unha subida que triplica o IVA, por tanto, dificulta claramente o cumplimento de esas condicións. E a mí me parece bastante normal que Grecia se negue esa subida. A min, como español, que ten un sector turístico importante, a mí me gustaría que Grecia competira en igualdade de condicións, pero momento para exixirlo e non podemos pedirlle unha cousa e a contraria, como ben decía Alfredo, non podemos pedirlle que pague e que suba o IBE do sector turístico. Outra das cousas que plantexaba a Troika en este momento e que eran un disparate, plantexaba que utilizara o Fondo de Estabilización Bancaria para pagar, e entonces Grecia preguntaba, entón vamos a incluir a recapitalización do Fondo de Estabilización Bancaria para dotar de liquidez os seus bancos en este acordo, e dice a Troika, non incluímos, xa iremos dando liquidez, quere dicir, xa vos iremos poñendo contra a corda con novos mecanismos cada vez para dirixir a vosa política económica interior, é dicir, para hacer a súa soberanía. Por tanto, non deixan ningún marxen a soberanía de Grecia. E só por acabar, unha cousa que me interesa un montón e que además descubrín incentivado por Alfredo, e era como a Troika... Eso é o que espolear a túa creatividade. Pero esa é a función do debate. A mí me obliga a perfeccionar os meus argumentos e eu agradezo sinceramente. Me equivocarei a veces, pero tratarei de aprender. Pero Eurogrupo. Quen é o Eurogrupo? Pois vas á páxina do Eurogrupo e descubres que é a reunión informal ministros de Finanzas da Unión Europea, e cando Varoufakis o expulsan, pregunta, pero me poden expulsar? E contesta o secretario do Eurogrupo, sí, te podemos expulsar porque como é un grupo informal, non está rexido por ningún regulamento ou norma da Unión Europea. En esencia, pode pode actuar como queira. Por tanto, si temos un problema de legitimidade en estas decisións e de posible discrecionalidade. Faltan os contrapesos democráticos para garantizar que a actuación dos políticos vai en aras do interés xeral. Alfredo, despois Carlos.
Primeiro respondendo ao que dicía Xosé sobre comparando coa situación que tivo Zapatero, que cambiou radicalmente... Bueno, Rajoy evidentemente, pero o certo é que moita xente dixo que naquele momento de maio de 2010 Zapatero tiña que ter un referéndum sobre aquel ou convocado eleccións, etc. Pero o certo é que Zapatero non se presentara ás eleccións 4 ou 5 meses antes centrando a campaña sobre ese desafío en concreto, como si fixo Tsipras. Co cal, creo que son situacións bastante distintas. Agora, derivar esa responsabilidade ao pobo, porque é verdade que estamos falando sempre de que como Tsipras convoca un referéndum, pois é unha adalid da democracia, porque vai decidir os gregos en referéndum, etc. Por certo que, seguindo esta lógica, se os que están a favor da adalid da democracia, Amanecer Dorado, que votou a favor do referéndum, tamén é adalid da democracia. Pero vamos a seguir esta lógica máis, como dicía Gonzalo como dicía Xosé, estirando os argumentos. Por que Tsipras non convocou un referéndum sobre o corralito? Se os gregos teñen que decidir todo. Pareceme unha cousa bastante relevante, como para que decidan os gregos. Supoño que ele entendería que é unha decisión macroeconómica moi complicada, da que só os gobernantes que foron elixidos para iso teñen todos os datos para tomar... Pois, aquí estamos, na contradición permanente. Carlos, deixa unha pregunta aí, Alfredo. Esta última retórica, si sempre acaba con preguntas retóricas, empezamos a collerlle está ben. No, pero vou responder á primeira, completando un pouco a intervención que facía Gonzalo antes. Por que Irlanda ou Portugal medran, pero onde poden medrar? Cal é a situación das desigualdades sociais en esos países? E Portugal está aquí ao lado e creo que todas e todos podemos coñecelas un pouco. Pero sin falar de outros países que parece que non vai con nosa cousa. Falemos de España. Salimos ou non da crise? Parece que non, porque Alfredo non dixeches España, que saíra da crise. Dixeches Irlanda e Portugal, España, entonces estamos de acordo en que non saliu da crise. A cuestión non é si sale ou non, de todas maneiras. A cuestión é como. Si é asumible o aumento brutal das desigualdades, si é asumible a proporción de persoas e familias e unidades de convivencia en situación de exclusión social, si é asumible un 25% de paro, si é asumible salarios mínimos interprofesionais como os que temos en este país comparados con países da contorna, todo iso é asumible. O que nos quere decir o pensamento único, o Partido Popular, o mercado da Troika, é que isto é a única saída para seguir adiante, que temos que dar por sentado que hai un momento cero onde a partir de agora a sociedade e a economía evolúen, pero temos que adaptarnos ás novas circunstancias, de maior injusticia social, de maior depredación social, de maior darwinismo social. Entón, esa é a cuestión. E como esa é unha cuestión que afecta directamente á dignidade das persoas, aos dereitos humanos, obviamente, podemos falar de economía todo canto que iramos, podemos falar de política mediática, podemos falar de estrategias, podemos falar de todo, pero o importante é unha cuestión de dignidade. E é tan importante que non importa mesmo, non é necesario saber cal é a proposta alternativa. Estamos en un momento en que a potencia, a forza dun non, é suficiente para cambiar as cousas. Xa non importa o que poida vir porque non pode ser peor. Esa é a cuestión. Entonces, podemos falar de si de fora do euro vais a estar mellor ou peor, seguramente en un primeiro, pero a medio e longo prazo, recuperando soberanía sobre a política fiscal, sobre a política monetaria, sobre moitas cuestións, como poden crecer agora mesmo outros entornos, outros países da contorna exterior da zona euro, porque están crecendo con moedas propias distintas do euro, porque recuperan e teñen aínda soberanía. E de todas maneiras, se a soberanía perdemos para facer devaluación salarial, para que a xente perda un 30, un 40% da súa capacidade adquisitiva, mentras unha fracción pequena da sociedade aumenta e cada vez é máis rica e quere pagar menos impostos e é máis insolidaria. Claro, se é para eso, eu creo que hai que volver ás bases, e as bases implican que hai insolidaridade cando hai xente e sectores importantes da sociedade que son conniventes cos grandes poderes económicos transnacionais e coa Troika e con todo o mundo que, por fortuna para eles, aínda teñen cartos no banco, que é unha situación cada vez máis extraña, máis rara, en términos de netos. É dicir, endebedados estamos moitísimas persoas, con outras historias. Pero quen ten realmente aforros hoxe en día? Por enriba de cero. Quen non debe nada?
Estamos asistindo a esa clase social que quere todo para sí e, ademais, cada vez máis non quere pagar impostos, ou se evade, abre contas no exterior, etc. Eu creo que esa é a cuestión, Alfredo. Quería introducir outro elemento, ora vos deixo que sigades. Estáse dicindo nas últimas horas por parte de algunhas fontes que a estrategia de Cipras sería chegar a unha situación de suspensión de pagos para que se favorecer unha quita. Non sei se estades de acordo con isto que se está comentando. Antes salió o Tesoro dos Estados, o que en todo caso sabe, o ministro de Finanzas alemán lle dicía aos Estados Unidos, paguen vostedes. Non sei que vos parece si credes que Cipras está nesa estrategia de chegar un default para promover unha quita. E despois a cuestión que sacaba ahora tamén Carlos Neira, a cuestión do euro. A oposición está dicindo que isto é un referéndum sobre o euro, por parte da esquerda estamos empezando a escoitar este tipo de reflexións, que fora do euro ao principio será moi difícil, pero que a medio e longo prazo a situación grega mellorará, por introducir. Eu creo que a posición de Syriza, de inicio, a posición do núcleo dirixente de Syriza non é partidaria, nin o foi, nin é agora partidaria de abandonar o euro, non? Creo que non. Creo que se hai esa posición existe, digamos, na ala esquerda do partido, pero non mayoritaria aínda en Syriza, non? Cal é o problema? O problema é se finalmente a dialéctica política conduce a unha identificación da permanencia na eurozona con unha política económica determinada. É invariable. Si estar na eurozona significa facer políticas de carácter neoliberal, exclusivamente de carácter neoliberal, vai a chegar un momento en que mesmo oposición desde o punto de vista da esquerda se van vir abocadas a defender a saída do euro. E a mí unha das cuestións que me resultaron máis relevantes no discurso de Tsipras en que anuncia a convocatoria do referendo é a apelación que fai ao final do concepto de soberanía, e a súa identificación con democracia. É dicir, neste momento a única hipótese, digamos, de materializar a democracia é nun marco soberano, porque do contrario Grecia se estaría convertendo nunha comunidade autónoma, verdad? De Berlín. Sí, basicamente neso, é dicir, nunha comunidade autónoma, ser un protectorado alemán, non? Gonzalo, e despois vamos por esta banda. Respecto da quita, non hai alternativa. Decían os neoliberais aquilo da TINA, there is no alternative. Respecto da quita, non hai alternativa. Para ti esa é a estación final, non? Va a haber quita por activa ou por pasiva. No sistema euro, a única forma de viabilizar a débeda de Grecia é que haxa unha quita. Que haxa unha quita formal a corto plazo, que se convirta en unha débeda perpetua e que o crecemento a longo prazo permita, por a perda de valor da débeda, afrontala máis facilmente, ou que salgan do euro, haxa unha devaluación. Esa devaluación probablemente va a continuar unha vez que se acorden a paridade das monedas e a tantos dracmas por tantos euros, e este é o valor da débeda. Seguramente intentarán compensar esa evolución posterior, dependerá da negociación, pero o caso é que moi probablemente o dracma seguirá caendo e, por tanto, será máis fácil pagar esa débeda. Por tanto, cal sexa a alternativa, hai unha quita. Entón, en esos términos, non acabo de entender que é o que estamos discutindo e cual é o problema da quita si non hai ninguna alternativa á quita. Bueno, o problema é que os acreedores queiran, non? Pero que É a doutrina do choque, é enseñarlle a outros posibles países que se vexan en situacións similares que teñen que seguir polo camiño que lles marca a Troika, e cuidado con rebelarse. Claro que é unha utilización política do caso grego como exemplo negativo. Pasa que os acreedores, Aurelio, se che debo 1.000 euros e o único que che podo pagar 500, tío, ao final, os 500 van los coller, non? Porque 500 é máis que cero. Bueno, pero o máximo acreedor até o momento que era Alemania, se non me engano, sigue nas posicións nas que sigue, non? En principio. Sí, pero bueno, quero dicir que o que di Gonzalo ten todo sentido, non? Todo sentido común. Que ao final a economía é sentido común. Por responder a tres cousas, sabes que sería a demostración de que efectivamente there is no alternative a quita. A demostración a que un acreedor, se só lle podes pagar 500, aceptar 500. E a demostración a outra cousa que decía Carlos, que agora non me lembro, é que Grecia xa experimentou en 2012 unha quita de 107.000 millóns de euros. Cos bancos.
cos bancos. Claro, sería fundamentalmente con estados. Efectivamente, nese momento houbo unha quita, creo lembrar, do 53%, outra porcentaxe grande de débeda que se cambiou o valor, co cal a perda dos acreedores foi alrededor do 70%, e logo houve unha recompra de parte da débeda que tiñan certos bancos, todos sabemos cales, por parte de certos estados, todos sabemos cales. Ben, co cal, isto demostra que nin hai... Aí este un dos problemas. Bueno, despois, perdona, despois entramos. Non hai... Onde está o látigo? No, pero que estás... Eu creo que estás poñendo punto no i, e é que non é un problema económico, realmente. É basicamente un problema político. Efectivamente, iso é así. o problema político de, digamos, facer descarrilar unha experiencia de goberno. Pero se quixera facer descarrilar, por que houve unha quita en 2012? Que en orixe non é sistémica. En orixe, logo a evolución en 2010... Claro. En orixe non é sistémica, logo xa saberemos que evolución poda ter. Pero non é un partido conservador al uso, nin un partido, digamos, da Internacional Socialista. E ese é o objetivo, político. Non estamos aquí, eu creo, non estamos ante un debate económico. Moito máis político desde o momento que agora os acreedores son os estados, máis que nunca estamos falando de política. Que xa lembramos a última vez, pero que o goberno grego non é o único goberno democráticamente eleito de Europa, e que cando hai, estamos a dicir, parece ser que solamente pode haber unha política económica na eurozona. E que a política económica que se está pedindo a Grecia, a política económica que están pedindo 18 dos 19 países que están na eurozona. E iso é antidemocrático. O goberno de 18 países... Bueno, vale, pois entón tampouco o que pide Grecia é o que pide o povo de Grecia, porque o pide o goberno de Grecia. Por iso fan referendo. Ah, vale. Perfecto. Aitor, veña. Eu creo que ao final, do que falaba, creo que Carlos hai un minuto, é a clave. Falábamos tamén hai unha semana do mesmo, non? Que ao final se está impoñendo en Europa que os que xa o teñen todo sigan tendo máis. E queren ter máis e moito máis, a costa dos que non teñen nada e sigan tendo menos, e sigan vivindo en peores condicións, e ainda se poden ter algo que o teñan, pero que os poidan ter pillados para que se pasan un pouquiño da raya volvan a ter nada. E, polo tanto, eu creo que esa é a sociedade na que queren construir, e a que non podemos tolerar, pero que non temos que ser gregos para tolerala, e que por iso temos que ser completamente cidadáns entre todos, entre todas, europeos, para poder dicir non a este tipo de políticas, e non a este tipo de reformas. Pero por qué? Porque ao final o que lle vai pasar a Grecia nos pode pasar a todos. Porque se non entras no mesmo carril que queren eles levar a cabo esas políticas que inclusive aquí en España non estábamos de acordo, e que non estamos de acordo, porque as políticas que se están a levar a cabo en España de retallos en contra da cidadanía, de todos os servizos públicos, todos eses retallos que levou a cabo o Partido Popular en connivencia coa señora Merkel e coas eses Eurogrupo, que ese sí que é o verdadeiro corralito. Son un corralito de intelixentes que se creen que poden dominar o mundo grazas a esas políticas, pero se esquecen de que gobernan para a xente, e da xente para que gobernan. E ao final teremos moitísimos cartos xuntos, pero ninguén os poderá administrar e ninguén terá a posibilidade de vivir, porque claro, nesta moi tranquilo, porque agora creo que xa pasamos bastantes anos, xa non estamos a falar de unha ameaza, dúas, non, estamos a falar de cousas serias. Se marchan do euro, que pasa? Como queda a Unión Europea? Ou a Unión Monetaria Europea? Que vai a pasar de aquí adiante? E, polo tanto, o resto de países van a ver que tamén é mellor. Vamos a facer referendos para que non o goberno de Rajoy decida o que queira en Europa? Entón, plantexémonos seriamente que non só é un problema de Grecia, nin un problema de Merkel, porque lle deben moitos cartos. A min Merkel non me dá ningunha pena, sinceramente. Os que me dan pena son os cidadáns gregos. E, polo tanto, tamén sae o ministro de Economía a dicir que a España tamén lle deben. Bueno, a España tamén lle deben. Lle deben a quen lle deben en España. Pero se realmente... Como? Sería interesante falar disso. Claro, é que realmente non lle deben ao Estado español. Entón, abordemos os debates seriamente. E, polo tanto, ao igual que dicíamos que non se podían deixar caer os bancos, porque ao final ia caer as familias, ao final están caendo as familias. E rescatamos os bancos. Ao mellor, efectivamente, nos estaban contando unha película, estes de Europa. Ben, imos con Gonzalo. Querías apuntar algo sobre o que comentaba Aitor? Básicamente, dous datos, que ao inicio da crise a exposición española dos bancos a débeda grega era de 2.000 millóns de euros,
E ahora descubrimos, despois de toda esta señal política a través de unha serie de avais, é de 27.000 millóns de euros. É dicir, en un proceso en que rescatamos os bancos alemáns que tiñan comprados en bonos gregos 180.000 millóns de euros, e os bancos teñen que ser responsables, porque os gobernos teñen que ser responsables co seu diñeiro, pero os bancos, cando prestan, teñen que asumir os riscos dese préstamo. Cuidaba unha rentabilidade... 1.000 millóns, e para non rescatar os bancos alemáns e franceses, avalar créditos por 27.000 millóns e pasamos dunha exposición de 2.000 a 27.000. Entón, esa é unha das grandes xogadas señais da crise. A segunda é que salga do euro e devalúe o Bragma, aumenta a competitividade turística. Quen pierde? Zonas do Mediterráneo. Sí, solo colocar un pouco a cronoloxía dos feitos, porque hoxe pechaban os bancos gregos, o resto da semana van pechar, mañán, teóricamente, o Estado grego debería devolver 1.600 millóns ao FMI, e o día 20 de xuño 3.200 millóns. E no medio temos un referéndum o día 5 de xullo. Hai moita xente xa que con todos estes datos sobre a mesa xa fala de eleccións. Gostaríame saber a vosa opinión, despois de Alfredo, unha opinión sobre estas cuestións. Calón debedes que camiña a cousa? Eu creo que os tempos son breves por forza, porque non se pode someter a cuestión da débeda e das presións que podan ter os acreedores ou os mercados especulativos durante moito tempo. Entón, é mellor que isto se decida canto antes, e a convocatoria é express e se vai a resolver sin apenas campaña, por así decirlo. Eso creo que é outro acerto dos tempos que comentaba ao principio. En calquera caso, sí, concordo co que decía Mexuto antes, é dicir, a saída do euro é un escenario posible, non desexado aínda por moita xente e pola maior parte do goberno de Siriza, pero hai que empezar a falar de que é unha estrategia posible e a mellor non tan mala. Outra cousa que a xente este convencida diso. Decía ao principio tamén outra intervención de Alfredo, nas enquisas Siriza tería aínda máis respaldo popular que ao comezo de ano, cando gañou as eleccións, e os está demostrando, entre outros sitios, nas prazas, en Sintagma, como decía antes o correspondente. Pero, claro, mesmo así, a cuestión de votar sí ou non a este referéndum é distinta, cuantitativa e cualitativamente. Cuantitativa porque non hai ese plus de representación, digamos, parlamentaria que daba o sistema electoral grego, e dúas porque se parte, como decía tamén ao principio, dunha situación onde a xente efectivamente está afectada ou baixo influxo de todos os anos de información e de publicación de noticias baseadas no medo para intentar disuadilos de outras estrategias distintas que non as orellas e tragar sin falar dos medios de comunicación de masas. E prácticamente de todos eles. É dicir, se antes había unha mínima diversidade entre posicións liberais ou neoliberais e socialdemócratas, estamos vendo en España que iso cada vez é un recordo, unha memoria do pasado. E ler as noticias sobre Grecia estes días nos periódicos galegos ou nos españois nos transmite a mesma única mensaxe de que corralito, medo, terrible, todo o que vai a pasar, por favor, desabastecimento, o dos caixeiros que non pasa de ser unha anécdota que o que dicen esta xente que está ali tuiteando e utilizando medios alternativos para informar é que eso ni moito menos é generalizado. Para empezar, porque moitos gregos non teñen para sacar 60 euros ao día. Non, por eso, e que é como decir que aquí, que en todos os caixeiros de España durme alguén polas noites, en moitos sí, en moitas cidades, pero non en todos, é como generalizar, levar unha anécdota á categoría. Toda esa desinformación ven a demostrar que todos os medios prácticamente están no poder ou están controlados ou influídos pola mesma mensaxe, pola mesma clase social a que me refería antes, que pretende que todos, que a maioría, traguemos con rodas de muiño, e iso ten que acabarse. Alfredo. Sí, respondendo un pouco a pregunta, ainda que Gonzalo ha lanzado por outro tema, que era o tema do turismo, bueno, coa saída do euro e a devaluación coa dracma, quen perde? Pois eu vou dicir o que dicía Aitor agora, falemos da cidadanía grega. Quen perde coa devaluación coa dracma? Quer dizer, para que o corralito que Siriza non someteu a referendo? Porque se hai unha devaluación, a xente non pode sacar os cartos do país, e ti podes inflar a moeda, aplicar inflación sobre os
salarios públicos, pensións... Radical falar dos impostos progresivos, a inflación é o imposto menos progresivo que hai. Aplícase linealmente a todo o mundo. Todo o mundo ten a mesma perda de poder adquisitivo. Por lo tanto, este plantexamento de os que queren máis, etc., etc., isto é a dignidade do povo para a esquerda radical grega é que se les confisque un 30% do salario, da pensión, etc., pero que poidan ver a televisión pública. Eso sí. Bueno, a esquerda radical grega é o KKE, O sea, Sirisa non é para nada radical. O sea, hai que... Quero puntualizar, estou utilizando a terminoloxía que eles mesmos utilizan para definirse. Siriza significa coalición da esquerda radical, en grego. Sí, significa eso en grego, pero non sei se en grego ten o mismo significado que en galego. No, pero bueno, con independencia tamén existe a Unión Radical en Argentina, e de radical se referirá a raíz, ¿no? Es decir, de radical é un partido máis ben conservador. Entón, eu quería decir que aquí se pode acabar dando un paradoxo, que é o que se produciu en Escocia. En Escocia, o Scottish National Party foi o que promoveu o referéndum de independencia, e o referéndum non se gañou, ¿no? Gañaron as posicións unionistas, logo se foi a unhas eleccións legislativas e arrasou o Scottish National Party, ¿no? Entón, podría darse a circunstancia de que o domingo gañase o sí, é dicir, perdese o goberno o referéndum, ou vese unhas eleccións anticipadas e Sirisa arrasase nesas eleccións. É o máis probable, é o escenario máis probable, ¿no? Eso por un lado. E logo, o que comentas tú da devaluación. Na anterior recesión importante que se produciu no Estado español, se produciu alrededor dos anos 92-93, ¿no? Durou 3 trimestres. E durou 3 trimestres porque o goberno español devaluou a moeda, ¿no? Nun 30%. Esa devaluación afectou por igual a todas as clases sociais. Todos os tenedores de pesetas sufriron esa devaluación, ¿no? Pero no euro, a devaluación que se fixo é unha devaluación que afectou exclusivamente as clases sociais, porque foi unha neutra desde o punto de vista. Aitor e Gonzalo. Xa non vayamos a Grecia, vayamos a España. A min, a verdade é que escutar a Alfredo gústame, porque a esquerda radical a dignidade e a ciudadanía. O Partido Popular en España, creo que non é esquerda radical, quitoulle os dereitos aos traballadores, quitou os comedores escolares, quitou as camas nos hospitais, quitou os servizos sociais, aprobou unha lei educativa en contra de toda a comunidade educativa. Podemos facer unha lista de indignidades, vamos, que nos quedaría ao pobo grego non pode que intente traballar por eles, porque ao final, cando ao final se leva a cabo aquí o referéndum, ti insistes en que Siriza non fixo o referéndum por Corralito. O Corralito de Mariano Rajoy tampouco fai referéndum para acabar co sistema, para acabar coa sanidade, coas pensións e con todo o que sexa público, con todo o que lle dé a dignidade e igualdade ás persoas. Con iso non vale. Por lo tanto, dicir que agora en Grecia se vai a acabar coa dignidade das persoas pareceme un pouco heavy. Simplemente dicir que co discurso da dignidade se van a unha situación que tampouco é de extraordinaria dignidade. Non, extraordinaria dignidade ti dis que van a ver a televisión pública. Bueno, polo menos esperemos que sexa máis pública que aquí. Porque a televisión pública de aquí nin saca o secretario xeral do PSDG, por exemplo, na manifestación do 1 de maio. Pública, igualitaria e aparte transparente. Polo menos dará as noticias en igualdade. Iso xa polo menos é un paso en transparencia, en democracia, en dignidade para a xente. Por lo tanto, non hai que ir a Grecia para perder dignidade. En España xa algúns perdemos dignidade por ter que marchar do noso país, por non ter ningún tipo de recurso para poder afrontar esta crise que tamén seguimos aquí, porque como ainda non saímos en España. Tanto, por apuntillar unha cousa que non sei se era o que quería dicir Gonzalo e que afirmou Alfredo e por a devaluación do 93 ou unha devaluación de calquera tipo igual para todos non ten efectos iguais para todos. É dicir, reducir o 30% a todo o mundo non é o mesmo reducir a quen gana 400 que a quen gana 3.000. Non, pero estamos falando de reducións, non de aumentos. Un aumento, para ser progresivo, teria que ser máis que proporcional a aquela xente que ten máis. E unha reducción, para ser progresiva ou xusta, debería perder unha proporción, un porcentaxe maior aqueles que teñen máis tamén. E non ocorre. Non, claro, por eso. Pero a maiores, eso teria que ser... É como o tema das subidas salariais e os sindicatos. Se pacta unha subida do 3%, mas iso interpretamos... Carai, lle subimos
euros porque gana 1.000, pero aquel que gana 3.000 lle suben 90. E cada vez aumenta a distancia entre as persoas. Entonces, claro que ten efectos regresivos ou desproporcionais, unha reducción, unha inflación ou unha rebaixa, unha devaluación da moeda que se produciu en algúns sitios como que sinalou no sur. Me sorprende que defendan os mismos políticos que claman polos impostos progresivos, cando a inflación é o imposto... Bueno, un imposto... Realmente é unha confiscación do poder adquisitivo dos cidadáns para que o goberno poida... Indo a ese tema, en Grecia temos acordo e conseguir un tratamento da débeda que permita a Grecia volver ao crecemento. E esa é con unha quita ou unha reestruturación a longo prazo da débeda, e esa é a única que permite introducir a variable da dignidade en este tipo de acordos e que a xente poda volver a vivir mellor. É a única. Dolorosos para a cidadanía greca sufrir anos de un castigo terrible. Como propón a Troika, poñemos impostos que afectan sobre todo as clases baixas e penalizamos a actividade económica das clases baixas. Si, por exemplo, subimos o IBE do turismo, os primeiros que salen do mercado laboral son os menos cualificados, por tanto, aumentamos a taxa de desemprego. A proposta da Troika significa moito castigo para quen veu sufrindo este castigo. A proposta alternativa é, salimos do euro, efectivamente, vai haber a inflación, os produtos de consumo van a subir, o petróleo vai a subir, o coste da vida vai a subir e os aforros van a desaparecer. Por tanto, as dúas últimas alternativas, quedar ou permanecer, son igualmente, non sei se igualmente dolorosas, non teño o dolorómetro aquí para saber exactamente cual vai a doer moito máis, pero vai ser un castigo terrible. O único que a segunda, salir do euro, significa recuperar a política económica. Unha última ronda xa sobre isto de Grecia, porque imos seguir avanzando no programa. Xosé Mesuto xa se mollaba co que pode acontecer nas próximas semanas. Pídovos tamén o voso pronóstico. Alfredo. O pronóstico é que non... Ben, isto é que é moi difícil interpretar a Varoufakis e a Tsipras, porque Varoufakis dixo onte que non iba a haber corralito, que logo se que iba a haber, que se iba a chegar a un acordo, que logo non se iba a chegar. Entón, é moi difícil saber por onde vai esta xente. A min, o tema do corralito indúceme a pensar que o que están preparando é unha saída do euro e precisamente teñen secuestrados os cartos dos cidadáns para poder sair do euro. Non de todos os cidadáns, de algúns. Bueno, de algúns, efectivamente. Ese pronóstico de Alfredo... Bueno, eu creo que se non é previsible o que digan os gobernantes gregos, o que sí que é previsible o de sabemos que non vai a dar o brazo a torcer e que, polo tanto, vai a seguir na súa liña. E se queren asumir a súa política, as súas retallos, as súas imposicións, ben, e se non, pois seguiremos na mesma liña. Eu creo que ese será o escenario que seguiremos vendo durante estas semanas. E, polo tanto, vai a ser, por fin, o goberno grego tamén o que marque un pouco o cambio, a liña, dependendo das súas concesións, non a prol desa troika que xa se ve que a parte expulsa dunha xuntanza de forma democrática, porque aquí, como nos gusta o diálogo, expulsamos a xente, como nos podemos permitir expulsar a un ministro, pois o facemos, e polo tanto eu creo que se esa é a liña non vamos a ir por moi bo camiño. Carlos. Unha pequena postilla isto mínima, Minimísima e colándote moitísimo. Colándome moitísimo, por favor, pero que senón non me quedo tranquilo. Cando se fala de que o que di Syriza democracia, o que di Merkel é imposición, creo que Grecia ten moita sorte de que o referendo sobre as condicións do terceiro rescate e, polo tanto, dun novo préstamo a eles solamente vai a votarse en Grecia. Eu quixera saber o que pensa o electorado alemán do novo rescate a Grecia, porque sabemos perfectamente que a Merkel lle está xurdindo pola dereita un partido que lle está criticando ser excesivamente laxa con Grecia. En Holanda, gustaríame saber tamén por esa regla de tres tampouco sabemos o que pensan os alemáns de se a postura de Merkel é a correcta con Grecia. Bueno, foi máis coa postilla. Carlos. Eu creo que o referendo busca blindar a legitimidade dunha decisión do goberno, que podemos estar a favor ou en contra, pero que é lexítima. E o goberno grego é lexítimo, e o que decide o povo grego en referéndum será lexítimo. O que é ilexítimo, precisamente, o que carece de legitimidade son as institucións europeas, o sistema monetario europeo, o sistema euro,
e todo o que se está facendo desde o Eurogrupo a outras entidades que pululan alrededor dos mercados especulativos. Eso non é lexítimo, eso carece de legitimidade democrática. Por tanto, podemos defender unha cousa ou outra, pero obviamente hai xente que está cargada de razóns. Suceder, porque xa comentaba antes que non é mesmo o apoio ao goberno de Siriza, de Cipras, que é unha decisión sobre esa cuestión. Entendo que, en calquera caso, é mellor a situación agora, despois destes meses, que a que había en xaneiro ou nos anos precedentes, non? Pero un escenario probable o que comentaba Mexuto, pero hai outros. E eu creo que o lexítimo para que a xente tome a decisión con información abonda é que se debatan todas as posibilidades. E, en calquera caso, eu creo que despois desta xogada da convocatoria do referéndum xa houve un certo descoloque nas institucións europeas, que non digo que vayan a mudar de posición porque a dereita sempre fai o mismo RQR, ainda que perda intenta parece que non perdeu e logo vai por outro lado. Sabemos cal é o comportamento desta xente, pero eu creo que xa hai un cambio no nivel de preocupación sobre o que pode supor Grecia como exemplo para outros países, pero non só iso no plano político, sino mesmo no plano financeiro. Cando a carga do axuste se desplaza desde as clases máis desfavorecidas e da maior parte do pobo grego ao sector financeiro, sexa do país que sexa, porque non sabemos que capital ou que patria teñen, resulta que entonces sí, bueno, podemos abrirnos a negociar ou podemos a mellor abrir unha regandixa para que se cole algunha oportunidade de negociación. Eu creo que solamente con ese cambio de desplazar o centro de gravidade a un sector que hai en todo o mundo son quen son, xa se logrou cambiar o nivel de preocupación, porque logo, ademais, isto pode ter efecto bola de neve sobre o sector financeiro da Unión Europea ou sobre o sistema monetario euro en relación a outras moedas, en relación ao dólar, fundamentalmente. Entón, claro, aí de gravidade o goberno grego de Siriza o logrou Cipras con esa decisión. Bueno, é moi difícil facer porque todo é especulativo, non? Pero é certo que as posicións son tamén dialécticas e non están estáticas, non? Creo que no bloque, digamos, da Unión Europea tamén hai certas diferenzas entre a posición alemá e a posición francesa que non son desprezáveis, non? Obama, non? E iso me parece relevante. Entón, en que sentido? Creo que se a posición que mantén unha alternación en Siriza, como xa provocou no Partido Socialdemócrata grego, no PASOK, como provocou en Nova Democracia, producindo a escisión de gregos independentes, e los independentes de repente, bueno, pues se posiciona en posturas, digamos, entre aspas, patrióticas, e creo que si a posición final da Unión Europea é a posición que dicta Alemania, desatendendo a maior flexibilidade que preconiza a Francia, creo que o máis probable é que finalmente Cipras se incline por preparar a saída da eurozona. E non creo realmente que hoxe Krugman escriba o artigo que escribe sen previamente ter falado con Varoufakis. É dicir, que me parece moi sintomático que hoxe Krugman publica o artigo nos termos en que o publica falando de preparación da saída da eurozona. O de Krugman é suave, se lees o de Gante. Sí, empezando por o tema do corralito e por que non hai referéndum, porque o corralito é unha decisión técnica que ten unha justificación que é garantizar a existencia e liquidez nos bancos, sino cortado o suministro de liquidez por parte das institucións europeas e en unos bancos altamente endebedados, si non existiera estas restriccións, os bancos griegos entrarían en quiebra inmediatamente. Por tanto, a decisión ten o mismo sentido que tirarlle... Mas despois do que aconteceu durante o fin. Claro, ten o mismo sentido que tirarlle un flotador a alguén que se está afogando. Non faz un referéndum co resto dos bañistas, tiras un flotador. Entón, que ten o sentido que ten esa decisión e, por tanto, ten unha natureza, eu creo que moi distinta do anterior. A partir de aí, se eu xulgo o que está acontecendo en función do que podería ser a racionalidade económica, por menos aquí eu teño, a economía existe en moitas perspectivas e iso é bo e acentúa o... Economía política, que ainda non sería bondo iso. Claro, entonces, se eu xulgo a miña perspectiva máis o meu optimismo natural, eu creo que Grecia vai a permanecer no euro. Bueno, pois aí está a previsión de Gonzalo, até o momento puntualmente está acertando. A ver, Gonzalo, veremos a próxima semana, porque isto
próxima semana sigue no euro. Veremos daqui a 6 meses. Bueno, había quen apuntaba que igual se imprimían algunhas moedas ao longo da semana. Podría ser, ¿no? Utilizar monedas digitais para pagar os funcionarios ou para pagar impostos. O propio Varoufakis fixo unha avaliación, un artigo, un estudio sobre o proceso de implantación hipotética dunha moeda que falaba de 8 meses. Poden ocurrir moitas cousas nese tempo. Pode estar unha moneda en semanas, utilizando monedas digitais, sí. Utilizando monedas digitais ou pagando en correos, que os que non teñen teléfono móvil ou internet poderían utilizar correos para facer ese tipo de operacións. Por tanto, se consiguen introducir as empresas en un plazo razonable, funcionaría paralelamente sin problemas. Pois veremos a ver que vai acontecendo co tema grego. Imos agora con Sara Torreiro, porque onte mesmo, domingo, Somos Nós, ese colectivo liderado por Anxo Quintana, tiña a súa primeira reunión e dai xa saíron as primeiras decisións, xunta directiva, etc. E tamén o venres estivo aquí na entrevista Xosé Manuel Beiras. Entón, Sara, contanos, que pasa esta semana? Efectivamente, a plataforma cívica liderada polo ex-vicepresidente da Xunta, Anxo Quintana, Somos Nós, celebraba este domingo en Santiago de Compostela a súa primeira Asamblea Xeral na que aprobou os seus estatutos, un plan de traballo para o 2015 e designou a súa primeira xunta directiva. A plataforma aprobou tamén unha declaración política arredor das eleccións xerais do outono, centrada na necesidade de construir unha candidatura na que Galicia sexa protagonista e na que Somos Nós se ofrece como punto de encontro. Na declaración política difundida hai uns días, Somos Nós destacaba a importancia de que Galicia exista políticamente no novo Parlamento do Estado cunha representación propia, forte e decisiva. Unha representación propia de Galicia, pero non pechada a interlocución con outras institucións do Estado para poder construir entre todas maiorías parlamentarias a favor dos intereses da maioría social. Este domingo, o ex-vicepresidente da Xunta, Anxo Quintana, subliñaba que na vindeira legislatura no ámbito estatal se vai decidir cousas moi importantes e que Galicia non pode estar ausente neste proceso, nin tampouco aspirar a estar únicamente como espectadora. Seguindo este fío argumental, Somos Nós destacaba na súa declaración que a representación de Galicia en Madrid non é unha proposta nacionalista, é unha necesidade de país e, como tal, debería enfrontarse. Asemades, Somos Nós ofrecíase como ese escenario de encontro para axudar a construir esa unidade, engadindo que non sería nin o único, nin o máis importante, pero en todo caso, si unha das cousas necesarias. Ese colectivo liderado por Anxo Quintana, que estivo aquí na entrevista o xoves pasado, imos falar en breves coa súa vicepresidenta, Ana Luisa Bouza, e despois tamén veremos o que deu de sí os momentos máis destacados da entrevista con que deu bastante que falar. Que vos parece esta reaparición de Anxo Quintana na vida pública, Aitor? Curiosa. Creo que a primeira palabra que se me ven á cabeza. Pero bueno, eu creo que sempre que sexa un movimento en aras á unidade, como creo que é para o que están a hacer, eu creo que é productivo porque lle fai falla a Galicia polo que estivemos vendo dende a ruptura do propio bloque e que eu creo que será moi productivo tamén para os galegos e galegas que haxa unha forza que aúne outra vez esas formas de entender o noso país, inclusive para concorrer ás eleccións xerais. Bueno, eu creo que a reaparición de Quintana se produciu hai uns meses, con apoio mediático incluído. Pero vai dando pasos, non? Vai dando pasos, agora o que digamos era o que faltaba por posicionarse no debate concreto que é de plena actualidade, que é o tema da Marea Galega ou dunha candidatura de unidade popular. E xa saliron todos os axentes partidarios despois do 24M a intentar posicionar e en certo modo rendibilizar ese éxito da cidadanía e das experiencias de construción desde a base a marxe dos partidos, con participación dos partidos en algún caso, pero unha componente marcadamente apartidaria. Entón, claro, o tema de Somos Nós, desde o meu punto de vista, é unha achega que pode ser interesante, baixo o meu punto de vista, baixo dúas
premisas. Unha que xa pasou o seu tempo político e a da maior parte da xente que compón este movimento cívico. Creo que as persoas máis destacadas deste movimento xa queimaron a súa trayectoria política. Non quere dicir que non teñan cousas que chegar, pero non poden protagonizar ou pretender ter un papel relevante na nova etapa política. E dúas... Que con eso se dis moito? Sí, eu digo claramente. E o mesmo podría decir de partidos políticos, que non se sabe se somos nós, ou non é, houve ese debate xa no seu día. Ahora preguntaremos, porque... En calquera caso... Aí Sermos Galiza publicou a información. En calquera caso, a segunda componente é que o nacionalismo galego ten pendente, ao meu ver, desde hai máis de unha década, a solución a un problema estrutural, que é ideolóxico, orgánico. É dicir, a ruptura do BNG é un proceso puramente orgánico que se explica por claves internas, pero non houve unha renovación do programa político que se ofrece á cidadanía galega, e a ruptura tanto de Anova como de Compromiso por Galicia, mesmo tamén o sector de Abrente que quedou dentro, non están solucionando o problema estrutural. Podría darse o caso, no que suceda os próximos meses, de que asistamos a unha certa reunificación, eu espero que non sexa só nacionalista, de unidade popular, pero se só se dera a nacionalista, creo que seguiría pendiente fundamental, que é revisar a oferta programática e ideolóxica que fai o nacionalismo galego á cidadanía galega. E levan retrocesos electorais 15 anos. E non o solventou a Nova, nin o solventou o BNG, e como se acaba de ver nas cidades, fundamentalmente en estas eleccións municipais, hai amplos sectores das capas máis novas da poboación galega que están afastadas completamente do nacionalismo. Pois veña, imos con Xosé e xa chamamos a Ana Luisa. Bueno, toda aquela iniciativa que vaya na dirección de reforzar un espazo nacional galego, eu saúdo como positiva, non? Creo que temos un superávit xusto do contrario, non? De moita política estatal, de moita política que se nos irradia desde os platós televisivos de Madrid, con claves que non son para nada as que nos interesan a nós como país. Desde o núcleo irradiador, dirías. Sí, si o queres decir con esa terminoloxía non teño problema, non? É dicir, hai un núcleo irradiador... Eres sector aliado lateral ti? Madrileño, non, eu son centrista en Galiza, non? E é certo, é dicir, aquí hai unha irradiación permanente desde platós televisivos de Madrid que teñen uns intereses que para nada son os intereses galegos, non? Por tanto, calquera iniciativa que xurda do que se chama sociedade civil, ainda que é unha expresión da que eu non gosto especialmente, pois eu a saúdo, non? Outra cousa é si esta en concreto a podemos encuadrar nese impulso da sociedade civil, non? E entón aí sí que podemos abrir un debate sobre eso, non? É dicir, porque con todos os respetos para todas as persoas, pois a dirección que aparece de Somos Nós pois son vellos coñecidos todos, non? E aí non parece que haxa moitas incorporacións novas. Bueno, pois, da sociedade civil, entre aspas. Imos agora a falar con Ana Luisa Bouza, que penso que está do outro lado do teléfono. Boas noites, Ana. Hola, boa noite. Bueno, estamos aquí xa abordando a cuestión de Somos Nós, xa vos presentastes hai meses, pero este propio domingo dabades un paso importante, nomeando a xunta directiva. Cales son os obxectivos que se marca Somos Nós? Bueno, en febreiro, cando fixemos a presentación pública, intentamos explicar, non, que éramos un grupo de xente preocupada pola falta de presencia na política galega do suxeto político Galicia, non? E que o que pretendíamos era poñelo en riba da mesa, pois poñendo toda a nosa experiencia. Somos a maior parte de nós persoas que tivemos unha actividade política, incluso presencia nas institucións, que en este momento non estamos nesa loita, digamos, electoral, e, por tanto, temos un certo reposo xa para poder decir determinadas cousas sen que se vexan como parte desa competencia electoral. Durante estes meses sumouse moita xente moi diversa, algunha do campo nacionalista e outra simplemente porque lle parece que efectivamente era necesario poñer en valor a necesidade de que Galiza neste momento
teña protagonismo no debate político, no debate territorial, e o que fixemos o domingo foi, pois, como asociación que somos, aprobar uns estatutos, un plan de traballo e unha directiva de 28 personas moi diversas, pois con esa intención de poñernos a traballar no largo prazo, facendo un pouco un traballo modesto think tank sobre as necesidades que vemos prioritarias abordar no debate político en Galiza, e máis a curto plazo tamén para intervir xa con esa declaración que fixemos pública hai uns días e con medidas un pouco máis concretas, pois no debate que está neste momento en riba da mesa e que nos alegra tanto, que é o da posibilidade de unha candidatura unitaria de cara a xerais. Aí quero ir, porque Somos Nós ofrécese como ponto de encontro para esta candidatura galega. De que xeito? Como espazo de debate, como sigla? De que xeito Somos Nós se ofrece como ponto de encontro? Non como sigla en absoluto. Como espazo de debate, non? Como decía, bueno, feito de sermos unha asociación sin ningún interés en ter protagonismo político, nin personal, nin colectivamente en procesos, parecenos que nos dá unha certa posibilidade de ofrecer un espazo de encontro, digamos, que permita pasar das musas ao teatro, non? Moitos axentes importantes neste debate xa se teñen manifestado a favor, a prol deste proceso de confluencia nunha candidatura galega que inclúa nacionalistas e non nacionalistas, e con esa intención de que Galiza teña un protagonismo importante no próximo debate territorial. Bueno, Somos Nós, queremos colaborar, queremos ser un axente máis que colabore nesa confluencia desde unha asociación cidadá que somos, non un partido político que non somos. Ana Luisa, quen quere ver en Somos Nós o trampolín para a volta de Anxo Quintana a política institucional, é así ou simplemente Pois, se o queren ver, xa non sei que máis podemos facer para explicar que non é ese o sentido da asociación, non? Nin de Anxo Quintana, nin de ninguén en particular. El ten manifestado en numerosas ocasións, non teño por que insistir neso, que esa non é a súa intención. Dende logo tampouco é a miña e de ninguén. A xente que tivemos protagonismo na política e que estamos en este momento en Somos Nós, o facemos con intención de aportar o que pode ser a nosa experiencia ou o que pode ser o coñecemento do noso nome, de ser estes temas saian nos medios de comunicación, non? Bueno, en eso estamos traballando. Hai grupos de traballo xa que están elaborando, hai pouco máis fixemos público un documento sobre as necesidades específicas dos concellos galegos e vamos a seguir traballando, elaborando documentación que sirva de base para un diseño de como queremos que sexa a Galicia do futuro. E, bueno, pois eso é o que estamos a facer e o que levamos meses facendo. Non hai ningún elemento novo que poda abonar esa idea, non? Se non lembro mal, ese traballo que fixeste sobre política municipal, e enviastes a todos os partidos. Tedes algún tipo de calendario sobre estos traballos que vades ir facendo, datas? Bueno, é unha organización moi modesta, non? Sin medios materiales, traballamos exclusivamente pois en base ao voluntarismo das persoas adherentes, que son que ten moito que aportar. Entón, hai neste momento 4 grupos de traballo funcionando. Probablemente o que este máis adiantado é o grupo de Economía, que dirixe David Peón, e creo que en non moito tempo elaborarán algún documento que faremos público tamén, pero bueno, en este momento no que estamos traballando en concreto en esos puntos que a nos parece que serían o galego no Congreso dos Deputados, non? As bases mínimas sobre as que nos pensamos que tería que xirar e que traballar ese grupo galego, as bases da confluencia, non? Que será pois unha aportación máis entre as moitas que seguro que aparecerán nos próximos días. Pois estaremos moi atentos a esa presentación. Ana Luisa Bouza, vicepresidenta de Somos Nós, moitas gracias por atendernos. Moitas gracias a vos, boas noites. Boas noites. Alfredo. Ben, este regreso de Quintana a min inspírame unha brincadeira que
caixe un pouco cruel, non? Pero a min lembrame que é unha especie de reverso tenebroso daquele spot electoral de Anxo Quintana, no que se preguntaba quen é Anxo Quintana, e todo mundo dicía eu son Anxo Quintana, e ao final aparecía e dicía eu tamén son Anxo Quintana. Agora é ao revés, el chega e di eu son Anxo Quintana e ninguén di nada despois. Eu creo que Anxo Quintana quedou nun certo punto considero injusto no que o seu propio sector político lle deu un enterramento probablemente injusto, acusaron o seu viraxe no bloque dunha baixada de votos do bloque, pero o certo é que a traxectoria do bloque durante estes anos fai que as viraxes políticas, fai que a baixada de votos perda forza como predictor ou como clave para avaliar unha política, porque dun xeito ou outro acabaron perdendo votos, co cal me parece que o enterro precoz que fixo o nacionalismo de Quintana foi probablemente algo injusto. Gonzalo, sobre a aparición deste colectivo, está habendo moito debate. A mí me parece que responde a un momento en que hai un tremendo entusiasmo sobre a posibilidade de unha alternativa de confluencia. E este entusiasmo é un entusiasmo social, non é un entusiasmo que este ou que veña só de dentro dos partidos ou de dentro das organizacións, é un entusiasmo que está na rúa e que, de algún xeito, as mareas conseguiron darlle máis corpo aos máis formas. Cando falamos das mareas, e falamos ao mellor de Marea Atlántica ou de Compostela Aberta, poñemos os casos máis notorios, pero eu creo que cantidade de procesos que se están dando en todo o país, a veces incluso con candidaturas unitarias, o que expresan é esa demanda de cambio, esa ilusión por facer unha política distinta. En ese sentido, eu creo que as claves agora é saber como se dá forma ese entusiasmo, con que coordenadas o levamos adiante. E o que compre clarificar é se esas coordenadas son, por exemplo, cidadanistas, se o que vamos a facer ou o que se vai a facer é construir unha serie de procesos na que a cidadanía teña un elevado protagonismo e a ese proceso cidadán, a esa incorporación, a esa preocupación da cidadanía política se poden sumar tamén os partidos. En términos de pluralidade, sería moi importante que fora un proceso plural para dar satisfacción, por lo menos o entusiasmo que eu percibo, e en ese sentido se pode agrupar tamén a forzas estatais e a forzas nacionais, porque hai unha serie de retos, por exemplo, combatir a desigualdade en este momento, que é o gran reto, foi sempre, pero en este momento, máis que nunca, si son capaces de darlle resposta a ese reto. A partir de aí, a configuración, por exemplo, de Somos Nós como un think tank, a mí me parece moi ben vida, e cuanta máis xente seamos a pensar, a discutir e a debatir, como estamos facendo aquí, seguramente máis capacidade teremos de perfeccionar os discursos propios e os dos outros e chegar a posturas máis útiles. Bueno, pois imos seguir xa a carretísima final do Afiando a Agulla de hoxe, porque o venres estivo aquí Xosé Manuel Beiras, e isto é o máis destacado que nos deixou nesta mesa. Non se resolven as nosas cuestións nacionais no noso ámbito interno, non temos suficiente potencia endóxena para facelo, entón hai que contar con o ámbito estatal, e aí onde compren as alianzas e os acordos, e non perder de vista que o motor do proceso está na cidadanía, non está nos partidos, non fomos capaces de facelo. Hasta que emerxeu isto, non pasou o que pasou. Eu confío que non haxe eleccións autonómicas. Eu que pretendo é contribuir a que non haxe eleccións autonómicas, a que haxe un proceso de remuda e que entonces que el título tal da Constitución se va a la mierda, coño, unha puñetera vez. A decisión do Consello Nacional do BNG a mí pareceme que é un paso importantísimo e entendo perfectamente o traballo que costa dar pasos que se saian do carreiro polo que iba a inercia. Eu entendo perfectamente. Eu nunca acuso as forzas políticas. A min me dito de mí moitas cousas. Eu nunca escribí nun artigo vituperando a ninguén do bloque. Cuidado. Entonces, porque o bloque forma parte de 20 e tantos anos da miña vida política. Sería imbécil, coño, se dixese isto é unha mierda, non sei que, estos onde están majaretas. Non. Eu levo varios anos dicindo que o meu ciclo político está rematado. Eu estou nun epílogo. E en literatura sabemos que cando hai un epílogo, ao mellor ten máis dimensión que calquera dos capítulos, pero é o epílogo, non vai haber máis nada. E eu que estou deseando é pechar o meu epílogo. Cando foi a proposta de Anova para as eleccións europeas de crearmos unha coalición galega para as eleccións europeas
Na que entrasen nacionalistas e non nacionalistas de esquerda galega, o BNG negouse a falar siquera con ele. Non houve maneira de ter unha xuntanza a tres. Non é por nada, pero foi así. Entón, Esquerda Unida estaba disposta. E Esquerda Unida con Anova fixe un acordo político no que se fundamenta a Alternativa Galega de Esquerda en Europa, un acordo político que está nos documentos e foi publicado, onde asume que Galicia é unha nación e que unha das funcións desa alternativa electoral é poñer a Galiza como nación directamente no Parlamento Europeo. Que non pretendo volver ao BNG, o que pretendo é que BNG, Anova, Esquerda Unida, Compromiso por Galiza, a Ciudadanía Activa, as candidaturas de Unidade Popular, se artellen nesa gran alternativa e pegamos unha pancada de 1000 demonios. Non é que igualemos ao PP, eu confío que o PP baixe do 5%. Está claro? Ha sido optimista. A outra pregunta que era? Se ve en Madrid. En Madrid non, en Madrid vou de embaixador. De outra maneira non vou, en principio. Nin apoiar a un discípulo seu como é Pablo Iglesias, si cara. Pablo Iglesias non é discípulo, polo menos. Neste momento non é o que eu ensinaba para empezar na Facultade Económica. Escoitamos isto de Podemos guión, o que fora. Podemos guión non existe, eso de Podemos guión nada. Non debo decir ao PSOE que debe facer. A miña opinión é que o que necesita o PSOE é recuperar o proxecto socialdemócrata, propiamente dito, que o meteu nunha gaveta, con ese socialliberalismo, a terceira vía del Tony Blair e logo Tony Blair, logo Tony Brady, recuperar a tradición da corrente federalista e recuperar, evidentemente, o republicanismo. Martino Noriega era un tránsfuga, era un paracaidista, nunca entendín como se pode ir en paracaídas de Teo, que está a unha cota de altitude moito máis baixa que Santiago de Compostela, subir a Santiago de Compostela en paracaídas. Eu nunca tive en ambición na política. Pero o que... En absoluto, podo dicirlo con toda tranquilidade. Tiven un gran entusiasmo, tiven unha gran ilusión de poder facer cousas. Pero ambición, non sei o que significa no meu traballo político. Algúnas das frases que nos deixaba aquí, Xosé Manuel Beiras, que nunca deixen diferente a ninguén, Xosé. Bueno, Beiras é un animal político. Fala do epílogo, o glosario, despois do epílogo, que seguramente vai ser moi longo, o glosario despois do epílogo pode ser eterno tamén, non? Bueno, eu me quedo con que efectivamente as cousas non están estáticas, coa valoración que fai do último movimento do BNG, que realmente é un movimento de largo alcance e de trascendencia histórica. O Bloque nas municipais por vez primeira se presenta a un proceso electoral coas súas siglas e con outras siglas, BNG AA, e agora toma a decisión de promover un proceso que pode levar a que deixe as súas siglas definitivamente? Non definitivamente, pero non as utiliza neste proceso. E isto, Beiras falla aí unha apelación a distintas forzas políticas, cita varias para dar unha pancada de 1000 demonios. Cita o BNG, cita as Mareas, cita a Esquerda Unida. Curiosamente non cita Podemos. E non cita Podemos. Curiosamente non cita Podemos, non? Bueno, en definitiva, eu creo que todo aquelo que reforce un espacio nacional galego, eu creo que é como para darlle a benvida, porque, no próximo congreso, onde probablemente se vai a falar de, bueno, non sei se do cambio de réxime, pero si desde logo dunha alteración do marco constitucional. Hoxe aparece no país que Ciudadanos vai levar unha proposta de reforma constitucional. Bueno, que nese Parlamento non haxa unha voz galega potente, pois sería certamente dramático. Si pode haber un grupo parlamentario galego soberano, bueno, sería extraordinario. É dicir, aí sí que teríamos unha potencia, que a que como sociedade precisamos neste momento. Bueno, entón, estes movimentos poden ir por aí. De todas maneiras, eu creo que tamén isto é moi largo, a liga moi larga, e pode haber certa significación de partida de póker
e non sei se todas as cartas están... A Liga é larga psicolóxicamente, pero en tempos é breve, porque... Pero tú sabes perfectamente que xogaches a fútbol que 90 minutos son moi largos, non? Falemos de meses e en política hoxe meses son eternos, non? Entón, non sei se todas as cartas están sobre a mesa, non? E eu a min o que... Que penso que quero opinar todas estas. Non, pero acabo, eu a min o que me parecería así tamén dramático é que todo dependese de que se recibise unha chamada telefónica desde Madrid, non? Eso sí que me parecería dramático. Non parece plantexado nesos termos. No, por eso creo que no, e me parece que no, e saúdo que no. Aitor. Falando de spots que falaba antes Alfredo, de Quintana, eu lembro o spot de Feijóo 009, lembrades, non? A verdade é que The Killer fixo en Galicia o suficiente, aniquilou todos os dereitos dos galegos e galegas. E por iso, está ben que falemos de spots, a verdade é que respecto á aparición de Anxo Quintana, que non pode comentar antes, se ben é certo, comentaba a súa vicepresidenta, a súa representante que falaba agora, que é un espazo de debate. A verdade é que para ser un espazo de debate bastante pensativo. Eu creo que hai bastantes foros de debate que non son tan publicitados, quizás sexa pola personalidade, pero algo polo menos sí que suscita a polémica e da parte que lle estén alimentando esa polémica algo quere dicir, polo tanto non creo que sexa indiferente. Queren construir a Galicia do futuro, pero para construir a Galicia do futuro efectivamente ao final ten que haber unha candidatura. Chamémoslle partido, que agora non está moi ben visto, pero chamémoslle como queiramos, pero ao final ten que haber unha candidatura de persoas que se presenten ás eleccións, porque a Galicia do futuro non se pode construir nun papel, hai que construíla con leis e con regulamentos. E respecto xa, para rematar, a candidatura unitaria para as eleccións xerais, eu creo que... o PSOE tamén, isto afectalle... Sí, eu supoño que dentro desa marxe o Partido Socialista ten outra forma de entendelo, no sentido de que esa España federal que entende o Partido Socialista xustamente vai un pouco encontrado co que vou dicir, pero para esta candidatura. Eu non lle vexo sentido a esta candidatura, aínda que sexa un grupo parlamentario en Madrid, se non ten conexión con Galicia, pero unha conexión real, porque se non teño un proxecto para as municipais, para as galegas e para as xerais común, ao final non lles vale de nada, porque van a chegar a Madrid e que van a confluir con Galicia, pero que ideas van a levar ali, vai ao final o grupo repartirse como pasou no Parlamento de Galicia, ao final vai haber díscolos ou non díscolos, ou van a chegar ali, ese escenario pode plantexarse un pouco desordenado nese aspecto, por iso, claro, o BNG cando estaba en Madrid defendendo os intereses de Galicia, sí que eu creo que tiña unha postura máis seria. Carlos. Eu creo que decía que somos nós pode achegar cousas e eu creo que onde acertan esta saída á luz pública é en situar a pregunta unidade para que? E esa é a gran cuestión. Gonzalo esbozaba algúns eixos que comparto, loita contra a desigualdade. E fago énfase nisto porque en todas as saídas e aparicións mediáticas das últimas semanas ao que estamos asistindo é máis ben a un reforzo do polo nacionalista ou a un falar de estar en Madrid solo para ter representación nacional ou que hai que estar a defender o dereito de autodeterminación. Tamén para iso, seguramente. Pero eu creo que o que demanda a xente en estes momentos é outra cousa. E o que acaba de acontecer nas eleccións municipais, non nos esquezamos, é que Galicia, as candidaturas de base cidadá, están na vanguarda do cambio político en todo o Estado. E están na vanguarda promovendo victorias como a de Santiago, alcaldes como o da Coruña, que están defendendo concretiñas que non teñen moito que ver, nos guste máis ou nos guste menos, con se Galicia ten dereitos de autodeterminación, se hai que convocar un referéndum en un proceso constituinte ou todas esas cuestións, que tamén son importantes, pero non é onde está o acento agora. E eu creo que se pode facer nova política tamén estando en Madrid como Grupo Galego, probablemente, e só a existencia do Grupo Galego xa che dá unha entidade nacional, podes defender ao mellor con outros discursos máis ou máis de vista. Só con iso. Eu defendería que aí estivera tamén o PSOE, se eu digo claramente. Por que non o PSDG non pode estar, como non sei, un día houve unha entesa catalana de progrés entre Esquerra Republicana e o PSC? Por que non pode haber sectores do PSOE tradicionais? Porque se analizamos o que aconteceu nestas eleccións, vamos a ver, de onde saliron os votos
de Compostela Aberta ou de Marea Atlántica, máis que de amplos sectores das capas sociais tradicionalmente socialistas que viron que xa non lles vale a oferta da gran bandeira de España detrás. Claro, porque unha cousa é que o PSOE consiga volver, eu non o acabo de creer, á socialdemocracia, pero aínda me creo menos que o PSOE volva a unha posición federal, cando nunca defendeu e con Cataluña lle vai como lle vai. Non entende o electorado, o partido non o entende, Pedro Sánchez non o entende. Felipe González non che conto, pero os electores aquí e en moitas partes do Estado sí que entenden que é posible outra España distinta. Veña, vamos coas dúas últimas reflexións, sei que che deixaba unha importante, pero estamos fora de tempo. Alfredo e Pecha Gonzalo. O tema de Beiras, non? Eu realmente non sei cal vai ser a formulación final que pode ter esa candidatura de... Aquí polo menos vamos retransmitindo as xogadas. Sí, vamos retransmitindo as xogadas. Realmente, bueno, tampouco é un tema que me interesa personalmente porque non me movo nesas coordenadas, non? Pero eu o que sí apostaría é que a forma que Beiras diga que teña que ter a Marea Galega probablemente é a máis achegada ao éxito, porque se algo demostrou o señor Beiras ao longo da súa historia política é que é capaz de moverse e de serpentear entre posturas arrimándose ao sol que máis quenta, porque estes últimos anos o temos visto no Parlamento chamándolle fascistas e nazis aos membros do Partido Popular como se lle fora a vida en hilo e solamente crese niso, porque agora o que vende a indignación, unha década atrás, cando que vendía a moderación, ceaba con Fraga no Vilas, etc. Co cal, xa sabemos que o que se arrime Beiras probablemente é o que ten máis visos de éxito. Pois aí está a reflexión de Alfredo. Gonzalo. Comparto en este caso a reflexión de Alfredo e tamén a de Carlos, que efectivamente en este tipo de procesos políticos Galicia neste momento está á vanguarda. Estamos a configurar a realidade política no conxunto do Estado. Empezou con Nunca Máis, non empezou tampouco con Beiras, empezou con Nunca Máis como un movimento cívico que formar a política e que é o antecedente do 15M. Empezou cos acordos de confluencia de Izquierda Unida e a Nova, as mareas se producen aquí no mesmo momento que se producen no resto do Estado, por tanto, estamos sendo vanguarda dos procesos políticos que están acontecendo en este momento. Eu creo que isto é sintomático de unha demanda que eu, por lo menos, sinto especialmente materializada na miña xeración, e é que xa non queremos que se vaya a Madrid a pedir, sino queremos que se vaya a Madrid a decidir sobre todo, non a decidir o que acontece en Galicia, sino o que acontece no conxunto do Estado. Queremos configurar como é o Estado, como é a política no Estado, e obviamente queremos que se decida tamén no que acontece en Galicia. Se hai unha proposta que recolla esas claves, eu entendo que, por lo menos, en ese ámbito que eu percibo, pode ter unha acollida moi positiva. Bueno, pois con esa reflexión de Gonzalo, vámoslo deixar. Moitas gracias aos cinco, Alfredo, Aitor, Carlos, Xosé. Moi boa noite. E Gonzalo, moi boa noite. Os cinco ata aquí deu de sí o Afiando a Agulla de hoxe. Mañá martes volvemos con máis contidos. Es que están pasando ahora os créditos por debaixo. E sempre pasa o mismo, que teño 30 segundos duran, e ás veces empezo a dicirlo e non lle dou tempo aos compañeiros. Unha cousa, é verdade, coméntame que tivestes algún problema de sincronización de vídeo e audio a través de internet, pedimos vos disculpas, miraremos a ver que aconteceu aí. Ahora sí que pasaron os créditos, non, compañeiros?